Ola, son Miguel, son natural de Coruña, estive vivindo nos Países Baixos durante 3 anos e retornei para facer o máster en Banca e Finanzas na Universidade da Coruña. Coñecín Asveme gracias a un amigo meu que vive en Copenhague, que mandou unha convocatoria das Asveme porque sabía que tiña ganas de voltar a casa. Son a oportunidade de retornar a Galicia para facer un máster cunha axuda económica e un respaldo que non terías se non existisen. No máster que fixen coas becas BEME, o máster de Banca e Finanzas aquí na Universidade da Coruña, é un bo máster porque incorporas no mercado laboral gracias ás prácticas de empresa que faz pola Universidade da Coruña. É unha especialidade no sector financeiro e bancario. Un pouquiño de rematar, unha semana despois de rematar o máster, incorporeime no departamento financiero de Denodo, que é unha empresa de aquí de Coruña, unha tecnolóxica, moi contento, a verdade. Sí, indudablemente as becas BEME sirven para incorporarte ao mercado laboral cunha formación mellor que se non fose polas becas non terías o máster e non terías tanta formación. Retornei con ganas de que valoren a miña experiencia e con ganas de traballar a prol do enriquecemento da nosa terra, non? Esa é a idea principal, non? Retornar a Galicia, continuar traballando aquí, continuar formándome e quedar. Volver a casa coa familia, cos amigos e bueno, en Galicia como ningún sitio. The Grant BEME is the opportunity to come back to Galicia and studying and learning.